A ver se van repartindo alegría por Galicia adiante. Veña, atentos. Veña, atentos que imos ver como vai o maio dos amigos da Asociación Veciñal Casco Vello de Vigo, que este ano celebran a 43ª edición desta festa que, por outra banda, celébrase en moitas vilas de Galicia. Será mañá o día grande en moitas. E este ano, contabades antes a Marcial, me diga que este ano decidiste facer un farol. Este ano sí, este ano porque é o símbolo da nosa asociación, entonces decimos facer un farol. Entonces ahora aquí facemos... Dicir que isto non ten relación co apagamento? Bueno, xa o tiñades pensado de antes? Xa tiñamos pensado, pero que hai de queixón. Agora ven que nin pintado. Bueno, nin pintado, entonces así estamos preparados por si ven outro. Entonces, pois aquí facemos o pequeno, pero intentaremos facelo máis grande como os que facemos sempre. Sí, señor. E isto, supoño que será para, como se fose en procesión, non? Para levar... Para collelo, movelo... Como se leva? Así o... No, o outro é estático, ese outro non se move, porque con esa dimensión non podemos. Pero este podemos collelo e levamos a pasear. Podes coller por aí, a ver. Como sería? A ver, colle por aí. Podemos coller, Vela aí vai, esta fermosura. Uy. Vámonos por aí. Estaba listo para coller, Marcial. Vamos a... A cara difícil de Gael era como que igual nos orientamos un pouco. Ahora pousámoslo aí, despaciño. Bueno, pasou a proba. Aguantou. Proba superada, Vai aguantar. Marcial tiña medo aí, pero ainda aguanta. Claro, porque vos, o día de celebración do maio, o día de celebración dos maios, que facedes? A parte do maio, tedes máis actividades, non? Facemos a representación teatral. Entra a primavera, entra o maio, ven o inverno, pelexamos con el, botámoslo fora. Como que pelexades? Sí, pelexamos. Hai que botar Pero como é esa inverno. representación? Quen pelexa con quen? A primavera co verán? Co inverno? O a primavera e o maio contra o inverno para botalo fora. A ver quen vence, entonces, quen vai vencer? Pois non é mala idea, porque a veces non quer marchar, hai que botalo fora como Hai sexa. que botalo fora, nós levamos moitos anos botando fora. E participa moita xente nestas actividades? A ver, público hai bastante, moito. Xente participando, pois, cada vez, sabes que as tradicións cada vez van a menos, e nós intentamos que a xente veña, colabore, sí, somos un grupo grande, pero, xa chigo, con esforzo para que a xente... Moito público, pero pouca xente que traballe. Ainda vamos mantendo bastante, hubo máis, porque ahora, sabes, a xuventude máis lle gusta máis o botellón que andar de... Pero na Asociación do Casco Vello sodes moitos, non? Somos moitos. Cantos sodes? Somos moitos, Éramos a velo, pero unha cousa son as familias asociadas que pasamos de 800 e outra cousa é a xente que participamos. Os que traballan. Os que traballamos. No, en este caso, nesta festa, entre a xente que baila, a xente que fai o mallo, a xente que toca, etcétera, pasamos das 100. Moi ben. Que organizades unha morea de cousas, non só esta festa. Intentámoslo. Que facedes? Que máis organizades? Pois somos a comparsa máis antigua de Vigo, a comparsa de Canos Tarteiras, temos Rancho de Reis, facemos o Samaín, facemos a Fogueira e facemos unha festa pequenita que igual a xente non sabe dela, que é a Reconquista da Vila de Vigo. A Reconquista? Carai. Claro. No, que moita xente non sabe que estades vos detrás da organización. No, é que somos nós que nos organizamos, non que estamos detrás, que somos nós os que facemos o traballo. Bueno, isto como se fai? A ver, eu que podo facer aquí? Pois mira, esa moi longa. Pois con moito coidadiño. Esa moi longa e che vai dar moito traballo. Ahora metilla por aí, pero non pode. E vos cantade las coplas? Anos sí, anos non, anos veñen os nenos do colexio Ramón e Cajal, do Picacho, que é o cole público do barrio, veñen outros colectivos, depende do ano, pois veñen máis. Sátira, non esas coplas? Lóxicamente. Hai que meterse con alguén sempre. Sempre. Senón non somos mallos. Ven por aquí, Ven por aquí, pero... Te mete no peto. No peto. Aí tamén falaches. Aí está. Mira. Coplas de Mallo, eu só sei a de quen é de Batallán, non? Aí ven o Maio de Flores Cuberto. Está aí que che pode cantar un pouco, que lle gusta cantar. A ver, como sería esa copla do Maio? É o Fiz, que son os cantadeiros aí. Para facer este Mario tivemos que ir a roubar o fiuncho máis las flores a casa de Ferradas. O fiuncho máis las flores a casa de Ferradas. Para facer este Mario tivemos que ir a roubar. A verdade é que cantar no traballo de los moito millores. Home, e a pena que non sea, pois, a por aquí os doces típicos tamén un pouco desta época, as filloas, por suposto, e demais, que, lóxicamente, acompañan a festa ao redor Que maravilla. Da tradición. E supoño que mentre ides facendo, ides ensaiando tamén as cantigas. Bueno, te vas metendo con un, vas metendo con outro, recordas algunha peza bella de fai
uns poucos de anos, cando non tiñamos Así é o barba que di- ainda. así é o que di Juan, así calquera traballa. Traballar e cantar e veña Bueno, lévase mellor. lévase Dicían que a mellor. tradición é facelo o 1 de maio, o día propio, e vos decidiste lo atrasar o 18 porque un vai chover, e o 18 que vos di que non chove. Bueno, por choverá menos. Ou máis. Como é optimismo, Bueno, está aí o a TVG que non se diga San cando Pemán, chove, San cando non Pemán chove. está a nosa parte. Ah, vale. San Pemán está a Facedelle nosa unha parte. ofrenda a entón, San Pemán. Iso era o home do tempo en inglés, antes. Sí. Sir Pemán, era como se lle chamaba. Sigue informándonos. Ahora, toma outra, pon por aí, por onde... A verdade é que os maios celebranse en moitos lugares, de moitos xeitos diferentes, sempre se fai esa ofrenda, non? Ese simbolismo, a chegada, o cambio da estación, a chegada da primavera. Moita xente se viste incluso de maio para ir cantar. Vos facédelo. Nós vamos todos vestidos de branco. De branco, pero hai xente tamén que vai, non? Que pon flores, que pon elementos da natureza. Xa, si vai con flores, moita xente vai con flores. Depende da roupa que teñas, pois Adórnala adórnala máis, adórnala menos. Hai persoas que van pois con corozas de palla, por exemplo, porque o inverno, sí, señor. o inverno no Berbés ven botando auga ao aire, Claro. entón hai que protexerse. Entón pois a xente volve a sacar a esas caruzas de palla que quedan moi pouquiñas para defenderse dese inverno e pouco a pouco vanse sucedendo diferentes escenas para a ver se conseguimos botar o inverno. E por onde vos movedes? Que rúas? Desplazades vos por todo Vigo, non? Só polo centro, pero... En este caso na Praza do Berbés, porque con un mallo de 4 metros, de 5 metros, é Non un se pode ir poquito moi lonxe, difícil non movelo, non? normal. As flores conseguímolas secreto profesional. Así, Porque, lógicamente, hai que entrar a Acaba de roubar as cantalo, flores. acaba de Sí, non cantar. é a tradición. Vale, acaba de cantarlo, xa entendemos. Acaba de cantar. Se non entras a roubar algunha, polo menos, pois non é a festa do E a medida que vos desplazades polas rúas, cos mallos, ides cantando ou cantades ao remate, hai algún punto no que se dea un Basicamente ao redor do que pequeno concerto? Basicamente ao redor do que é a festa dramatizada en sí, non desa obra de teatro. Antes hai música na praza, despois hai música na praza, este ano o concerto dos Carunchos, e todo moi acompañado, por suposto, de música, non? De zanfona, de gaita, de pandireta, de, bueno, tambor, bombo, entra o E trebón... danzas de arcos e danzas brancas, como as que estamos a ver. Sí, esas. Sí, aí están as danzas, bueno, máis Bueno, tradicionais. Unha copia da danza de arcos de Camariñas, Bueno, os de Camariñas nos copiaron a nós. bueno, sí. Non queremos entrar en non rivalidade. non entremos. A danza é galega e deixémolo aí. Claro que sí. Exactamente. Tamén é verdade, non? É popular, é popular. Cantos anos levades con isto? 43 edición, a 43ª De maneira edición. ininterrumpida, sempre. Menos a pandemia. Menos cando foi a pandemia. Como todos, non, ese ano que non existe no medio. Pois que non morra nunca, que nunca nos falten os mallos, Bueno, nos vamos a seguir intentando. Sí, señor. Claro que sí. Aí E que estamos. nunca falte a xente como a vos, que sois os que estáis traballando e lutando para que se sigan mantendo estas tradicións, estes traballos. Eu estaba ahora falando con Fitz, estaba lembrándome, non sei cantas veces, eu xa coincidín contigo, non? Grabando moitas festas, agora estaba pensando, non recordo moi ben cales son, pero xente como a tía que fai falta para que se manteñan vivas estas tradicións, estas festas, e se vaya sumando a xente nova. Non vai mala cousa, pero... Hai remuda. Bueno, vai habendo, pero fai falta máis. Sí, sí. Mira, ya che decir de onde saquei eu esta flor, pero é secreto profesional. Tampouco Pues te me Gael contas de onde sacáchelas tú. Ya. Gael Cid, Demos unha pista, No, pero non me enterei. Non te enteraches? Pois o me cantou no ben alto, ben claro. De onde era? De onde era? Está casado Ferradás. Ah, da Casa do Ferradás. Vale. Dalle saúdos ao Ferradás. Te ayudo desde aquí. Pues moitísimas grazas, Gael Cid Veiga, por traernos e facernos este mallo, que ben merece un aplauso, doy un aplauso ben grande a este mallo que nos fixeron aquí en tempo récord, e xa saben que o 18 de maio, 43ª edición dos mallos en Vigo, no Berbés, organizada por esta xente que sabe organizar festas. Moitas grazas, insisto. Beberémonos ali.